Seguimos no Quen anda aí, fantásticamente acompañados por Luis Pena, o noso abogado de confianza, pero antes imos ir ao aeroporto de Vigo porque xa chegaron máis emigrantes que se reencontrarán hoxe cos seus familiares. Alba Lea, imaxinamos que estás sendo testemuña de escenas ben emocionantes, case case como se fora Nadal, e que Vigo sempre, sempre con Nadal. Alba, boa tarde. Emocionante sí que foi coñecer a Concha, que acaba de chegar dende Cuba, recén aterrizada. Como estás, Concha? Bien, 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 muy contenta, muy contenta. Y más por este recibimiento que me hacen. Que nervios, non? Que expectación. Sí, muy nerviosa, pero muy contenta. Cantos anos levabas ti sen pisar Galicia? Pues vine en el 2017. Íbamos a venir después, pero el virus ese no nos dejó. E con que idade marchaches ti de Galicia? Lémbraste da vida aquí? Sí, yo viví aquí hasta los 19 años. Y bueno, mi mocedad, como se dice. E lémbraste de galego? Sí, ela sabe falar galego, a que sí? Sí, algo seu. Sabes, algo sabes. Algo seu, dígame a ver que puedo dicir. Que podo falar en galego que non me acuerde? Mira, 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 mira que ben fala. Me acordo moi ben. E tuvo un novio. Ui, aquí, un mozo. Un mociño máis guapo. O sea, enamoraches aquí. Sí, pero después yo me fui y adiós. Ai. Que la vida ya no era como se imaginaban aquí. E aquí tes aos teus familiares, non? Que ves a Claro. visitar. Yo tengo vivindo en Vizcaya una hermana y cinco sobrinos. Y en Galicia tengo primos y ahora tengo un nieto que vino pa acá. E recordas moitas historias de Galicia, de cando eras moza, de cando eras nova? Sí, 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 yo me acuerdo que con 6 años cuidaba vaquitas porque no tenía nada a comer por un platico de comida. Aquella historia era mala, ¿eh? Eran los tiempos aquellos. Foi moi duro marchar para Cuba. Fue muy duro porque me separaba de mi familia, pero a la vez iba con un sueño, lograr algo que no tenía mi familia, no teníamos casa, no teníamos nada, mi papá no tenía salario porque no tenía trabajo. Buscar unha vida mellor, non? Eso, como iban todos a América a buscar un trabajo, pero cuando llegué allí la vida fue diferente, no fue tal como lo soñábamos aquí. El inmigrante sueña una cosa y después encuentra otra. Pois Concha é tan só unha desas 200 emigrantes galegas que chegaron hoxe aquí a Vigo. Moitísimas grazas por atendernos, Concha. E vide por aquí, porque antes dixémosvos que había un centenario e témolo por aquí. Voume colocar por aquí, se me facedes un sitiño, para coñecer a Gonzalo. Pode ir, Concha, onde está o seu fillo? Gonzalo e a súa muller, que tal? Moi boas tardes. Boa, Gonzalo, cantos anos tes? Aí pasou Concha. 100. 100, é certo? Sí, sí, recén chegado dende a Habana. Sí? Que tal bo tiveches, Gonzalo? Eh? Que tal? Como estás? Como todo. Bueno, ya de la salud, sobre todo la memoria. Pero acórdaste de Galicia? Olvida, no, eso non se me olvida. Ai, eso sí que non, eh. Cantos anos levabades sen estar aquí? Bueno, de estar Gonzalo aquí, bueno, del 51 se fue para allá, para Cuba. Dende 1951 que Gonzalo non pisaba Galicia. Estás emocionado? Estás contento, Gonzalo? Sí, estoy contento, muy ¿Sí? contento. Vas a pasar por aquí unos días. Vivir ya años pa disfrutar toda esta la familia, pois claro. Las amistades. Pois claro que sí, pois fermosísimo dende logo ese reencontro con Galicia de Concha que nos atendía ao principio e tamén agora de Gonzalo que aos seus 100 anos acaba de aterrizar dende a Habana. Mandámoslle un saudiño, Gonzalo, a toda Galicia que nos está vendo aquí á cámara, así. Mandámoslle un biquiño para todos. Aí, Gonzalo, mira. Un biquiño. Así. ¡Mua! Un saludo. Un saudiño. Bico recibido, saúdo recibido, Alba, moitas grazas. Que emocionante, cantas esceas de reencontro, de emoción e de felicidades que se van a vivir hoxe nese aeroporto de Vigo. Emoción e felicidade tamén neste plató, porque ademais de estar pegadiños a todo o que acontece, hoxe queremos repartir cartiños. Mira, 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 Conchi, que ven por aí o tractoriño. Mira, o da sorte. Isto que significa? Que hai cartos. Que hai cartos en xogo, moito carto temos hoxe. Moitos. Queredes saber por canto xogamos por se hai algún despistado por aí? Pois, por favor, un pouquiño de pandeireta e percusión para anunciar que Galicia esta tarde xogamos por un pedazo de bote de nin máis nin menos que...